pouco vai haber rehabilitación delante por unha serie de procesos que ahora mismo se están iniciando. Pero tamén Lourenzá. E sobre estes elementos hai un que os conecta a todos eles, que o Camiño de Santiago do Norte. Camiño que reúne a doble condición. Ese camiño de patrimonio mundial, desde a última ampliación do Camiño francés, e ao mesmo tempo de interese cultural por ese recoñecemento da UNESCO. Teríamos, por tanto, un primeiro anexo de unión de Ribadeo e Mondoñedo, o complemento, entre outros, de Arante e de Lourenzá. Si miramos cara ao norte, temos un camiño natural, a Ruta do Cantábrico, validado polo Estado, polo Ministerio do Ambiente, esa línea azul, que é na parte superior, que conectaría Ribadeo coas catedrais con Foz, e que quedaría moi cerca de San Martiño. Xa sei que hai alternativas ao posible camiño de Santiago que conecte os dous, pero por a información que disponemos, o mellor na sala vostedes teñen máis, é difícil todavía probar a historicidade, a autenticidade e o impacto que ese hipotético camiño tería na estructuración do territorio, condicións todas elas necesarias para que esa variante seña recoñecida oficialmente como Camiño de Santiago. Por eso proponemos, en principio, este camiño natural existente. Pero hai outro que termina de pechar o triángulo máxico, que é o camiño natural do interior ou de San Rosendo, que conectaría Foz, San Martiño de Mondoñedo e Lourenzá, e, por lo tanto, Foz, San Martiño de Mondoñedo e Mondoñedo. Estamos falando de camiños peonís, estamos falando da oportunidade que se produce cando temos conectado estes espacios en distancias asumidos en períodos cortos de tempo. Pensando nese primeiro estadio para transformar un visitante en un turista, temos que pensar con certa lógica en produtos que podan ser disfrutados, experienciados ou apropiados en períodos cortos de tempo. Moi difícil dar o salto a un produto extenso, de unha semana, 15 días, etc., sin pasar antes por un proceso de recoñecemento do territorio. E o que estamos a proponer é poder recorrer por un itinerario peonil esas singulares sedes que, como vimos con anterioridade, están históricamente trabadas. En camiño dito de trabada, estamos onde estamos. Pero hai outra conexión moi relevante que temos moi esquecida, que é o tren. O tren que permitiría que o percorrido máis largo que temos que asumir, que é Ribadeo-Foz, pudera ser resolto con unha vía ferroviaria que esmorece e que pasa relativamente cerca, ou moi cerca, tanto de Ribadeo como de San Martiño. Como non, temos tamén un viario rodado, as activas nacionais, ainda que lamentablemente non acondicionadas para ser recorribles por un peón en condicións de seguridade, e menos nas distancias que estamos a plantexar entre Ribadeo e Mondoñedo, San Martiño ou o propio Mondoñedo ou Lourenzá. Ben, a idea que les veño a propoñer é crear unha vía cultural. Na Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, ademais de monumentos, conxuntos históricos, sitios arqueolóxicos, paseos culturais, hai unha figura moi pouco utilizada que é a de vía cultural. Eu propoño que, en base aos valores que temos conversados na itinerancia das catedrais, se propuxera esta vía cultural que permitira explicar a complexidade e a singularidade mindoniense, a relación co mar, a conexión entre as tres sedes históricas medievais e, de paso, un produto turístico de base cultural que permitira aumentar a estancia. Faltarían algúns matices, aí ven parpadeando a fondo a parte superior, e é que, en vez de facer 6 kilómetros que hai dando a volta, puderamos recuperar unha embarcación de paso, algo que no resto do Camiño do Norte, se o teño feito desde Francia hasta aquí, é evidente en unha dúcia de sitios. Os peregrinos cruzan en embarcacións estes espacios, non rodean as embarcacións, non? Distancias. Seguindo a distancia longa, que les decía do Camiño natural, estaremos a falar de 39 kilómetros, seguramente unha etapa longa se falamos en termos de Camiño de Santiago, en parte, xa digo, por esa volta que hai que dar a ría, camiño que podría ter unha alternativa se houbera un camiño histórico que permitía cortar eso, pero a existencia da concentración parcelaria, as transformacións marítimas, foi moi difícil ter un camiño histórico de calidade, en moito me temo que a solución vai ter que estar entre ese camiño da costa ou algún
tipo de transformación del tipo nacional que permitiría ser pionero. Por suposto, se aparecen marcacións, xa non falamos de 39 km, estaremos a falar de 28 e pico kilómetros, que cambian moito as cousas. O seguinte tramo, que xa está consolidado entre Ribadeo e Lobetra, son 28 km, de feito por as guías, e Cobreo, etc. Saben que ese se continúa hasta Mondoñedo, os 9 km máis. E o outro tramo, que sería entre Foz, San Martiño e Lobetra, 24. Os que habería que sumar eses 9 km finais. Pois ben, insisto na idea ou na proposta de abrir ou de propoñer a que sería a primeira vía cultural de Galicia. Por o momento non hai ninguna vía cultural aprobada na Comunidade Autónoma. E máis, fruto de outros traballos e outras análises que se están a facer, a propia definición de vía cultural que está na Lei 996 está a ser revisada para incorporar non só os aspectos físicos e construídos, sino aqueles intangibles ou materiais os que terían máis moito que ver a proposta que aquí formulamos desde o Bispado Miñones. Ben, vamos ir chegando ao final e vamos a facer con estas citas que seguramente algún de vostedes lembrará do anel de Gonzalo, ou San Gonzalo. E ese anel ven a decir algo así como: non quero ser doado ni vendido. Nos estamos a vender e a doar os nosos recursos, porque se non somos capaces de sacar partido deses 700.000 visitantes que pasan por aquí e non se quedan, se non somos capaces de contar ou explicar a Catedral de Mondoñedo de San Martín de outra maneira, algo non estamos facendo ben. Se pensamos nas catedrais, volvo a insistir, é vital, é radical, é de unha importancia absoluta que ese plan especial se aprobe, que despois dese plan especial podamos pensar no Centro de Interpretación e Acollida, que podamos por fin razonar coa xente de FEBE de que debe haber outro apeadeiro ao servicio das catedrais e non de unha cuadra de vacas, con perdón, e de que ten que reorganizarse a forma de chegar, disfrutar e entender as catedrais. Se saltamos a San Martiño ten o Centro de Interpretación, pero quedan un par de cousas moi relevantes por facer. Unha ten que ver con descubrir o claustro, que sabemos que está ali a punto de unha pequena excavación arqueolóxica, e xerar o recorrido que permitiría entender a complexidade da Igrexa, con recorridos exteriores que seguramente, coa apertura da porta do cruceiro, que leva moito de tapiada e quedaría unha comprensión totalmente distinta do valor do edificio original. E por último, tamén en San Martiño, a idea que ao principio lles comentaba de que San Martiño entra en redes, de que non o vexamos solo desde o noso en Vigo, sino que pensemos en San Martiño en redes de Románico Internacional, en redes das primeiras catedrais, en redes da primeira arquitectura ecuménica, daría allí un valor e unha trascendencia moi superior. E por último, que nos trae aquí, a Catedral de Valibria, ou a Catedral de Mondoñedo, que está esperando por ese 1,5% cultural, calquer outro programa que permita consolidar a restauración do edificio, habilitar un museo en condicións que poida acoller na debida condición técnica e científica a inmensa colección de arte que o Bispado atesora e que está en diversas condicións de conservación en moi diversos edificios, en moi diversos sitios, e que ademais permita presentar algunhas condicións ou valores excepcionais. Os que tuveron a sorte de asistir á conferencia do profesor Castiñeiras ou os que verán despois poderán comprobar que estamos falando de pezas únicas que non poden ser vistas nin aprehendidas en outro sitio. E non falo só de facer patria aquí con Palio de Cebeira e o seu tesouro, que habría que recuperar un día, sino tamén de traballos e materiais textiles, pictóricos, acibeses, etc., que son de un valor incalculable e que hoxe están, a maior parte deles, en almacéns, e temos esa sorte que non están expostos a un roubo ou a futuros peores. Pois ben, nolo esse datum neque vendum datus. Non debemos perder, doar ou vender o que temos. Hasta aquí a conferencia. Moitas gracias. Son tempos de facer preguntas, se les podo contestar.
Alguna pregunta? Blanca, tiene que tratar de ser para todos. Un millón de visitantes, la previsión para el año Xacobeo, para el 2021. Y a partir de ahí, ¿hacia dónde pueden ir las cosas? Una buena pregunta. Nos falamos, os datos que estamos manejando son los que están publicados, insisto, en ese libro editado por Ibader. Insisto que teña curiosidade de ir a página web de Ibader, Turismo na Pedras Catedrais. Nós facemos unhas estimacións en función dunha serie de datos relevantes, facemos unha serie e facemos tres hipótesis. No caso do 21, a hipótesis optimista está no 1 millón de visitantes, pero hai unha cousa que non se valora, que é o impacto xacobeo, que por pouco que sexa, está claro que ten que facer un efecto de motor, non? Que vai a pasar despois é unha pregunta xeral para todo o que vai suceder co xacobeo, non? Se vai a ser tanto como nos pensamos ou máis moderado. Eu teño a impresión que en xeral debería ser un impacto máis moderado, porque non é igual de fácil facer un xacobeo hoxe despois de 4 ou 5 que levamos. E se vostedes miran as curvas de visitantes ou de peregrinos, verán que a de peregrinos sigue ascendendo, está ben, continua, pero se se fixan nos visitantes dos anos xacobeos, a forma en que medra esa curva non é a mesma, é moito máis tendida. Por eso, eu penso que os visitantes que vamos ver no xacobeo non van ter un crecemento exponencial respecto ao ano anterior, pero a curva que realmente interesa é a outra, é a de que os peregrinos que venen todos os anos se manteñan e non caigan. Entón, a clave para as catedrais é que non caigamos na banalización. E iso é moi fácil de caer porque se a xente vai, ve, mexa, e vaise, non entende nada. Non entende nada de xeoloxía, non entende nada de valores naturais, non entende nada de paisaxe, non entende nada. Esa inmediación, hoxe, sin un centro de explicación, información e interpretación, estamos deixando non só escapar a un posible cliente, sino que se debe unha sensación moi breve, moi curta, moi un nada, levando un nada, máis que experiencia, ¿no? Máis que baixar a bit, se poden baixar, ¿no? Porque ni siquiera se dan conta de que teñen que mirar a marea, ese leño do Mediterráneo, xa sabe que teñen mareas de 1 metro, pensan que chegar aquí é que xa. Penso que o reto é primeiro que se poida haber crecemento, que poida haber presión, e estar preparados para ese xacobeo nas mellores condicións posibles. Ahora, do 21 para adiante, nos non fixemos esos datos, non nos sabemos, pero é unha boa pregunta non só para as catedrais, sino para o propio camiño en sí e para o resto do país. Non hai máis preguntas? O señor Vicario pode nos acompañar. Temos aquí un sitio reservado. Que non lo usamos, non? Verdade, se non existe. Pois eu non lle pode existir. Se non temos máis preguntas, moitas gracias a todos por ter vindo. Lembren que teñen a conferencia de Anagoi o día 21 para falar sobre o patrimonio mundial no Bispado de Monteñedo.